Bueno, bos días a todos e a todas. Comenzamos a sesión ordinaria do mes de abril co primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior do día 1 de abril. Tedes algunha alegación? Votamos todos a favor, entonces. É certo. Pois unha abstención de Miguel Ángel. E pasamos xa ao sorteo das mesas. Baixamos os voceiros a rexistro e facemos o sorteo das mesas das eleccións municipais. Vale, vamos. Pasamos entón ao terceiro punto da orde do día, que é a modificación da ordenanza reguladora de impostos de bens inmóveis. E o IBI que modificamos para as asociacións para que queden exentas. Isto non se podía facer antes, cambiou a lei e rapidamente nos adherimos a ela porque era unha petición que tiñan de antaño aquí as asociacións que pagan IBI. Algunha pregunta? Sí, bueno, nós do noso grupo vamos a votar a favor. O que sí, quería que se me aclarase antes, porque eu entendo que este párrafo que se onde dictaminan os criterios para que a asociación se podan acoller ou non, dice que os impostos a favor dos inmobles nos que se desenvolvan unha actividade económica. Entendo que hai algún locais de unha asociación que sí desenvolvan unha actividade e ten encaixe perfectamente, pero habrá algúns, o mellor, que non desenvolvan unha actividade e actualmente están pagando IBI. Entón, como se vai dar encaixe un pouco a estas asociacións que o tiñen como máis complicado para justificar esta actividade económica? A ordenanza está redactada pensando... A ordenanza está redactada axustándose á realidade. Creo que son 8 asociacións as que en este momento están pagando IBI. O motivo de por que unhas pagan e outras non pagan non vou entrar ahora en elo porque non é unha decisión do Concello, senón que é algo que está regulado a nivel estatal. O caso é que hai outras asociacións que pagan IBI e entón esta ordenanza se redacta pensando en que poidan xustificar efectivamente cada ano a súa exención. Vou a repetirme, nós estamos completamente de acordo que as asociacións con un motor cultural deste Concello tan importante que nós, do Concello, as apoyemos e apliquemos esta exención do IBI. Simplemente que hai algunhas asociacións que este grupo interpreta que o mellor non o ten fácil justificar esa actividade económica para poderse acoller a esta exención do IBI. Simplemente a pregunta miña era iso. A continuación tamén decir de que, bueno, aquí... Sí? Bueno, aquí falan que tiñan unha actividade económica. Eu entendo que non todas tiñen actividade económica. Porque todas siguen local tienen gastos. Gasto corriente, non? Si vos me decides que para todas é fácil justificalo, perfecto. A miña preocupación é que todas... Hai persoas saben que é sobradamente fácil justificalo porque sabes justificalo outras veces. A miña preocupación é esa. Gasto corriente, se tes local, tes gastos de A nosa preocupación deste grupo é aclarar ahora e saber que todas as asociacións se poden acoller a esta sección de IBI. Se vostedes me dicen que se poden acoller, pois non hai nada máis que preguntar. Todas se poden apoiar. Perfecto. E agora volver a recordar, unha vez máis noutro pleno, que é necesario uns criterios para a exención do ICIO, algo que están demandando os técnicos do Concello para poder tamén realizar o seu traballo. Igual que aquí, pois, os criterios están definidos na exención do ICIO e falta eses criterios para poder acollerse asociacións e os técnicos poden desenvolver o seu traballo con realmente uns criterios para a exención do ICI. E simplemente recordarlo unha vez máis. Grazas. Alguna intervención máis? Sí. Non sei se está ben claro o punto ou non. Eu, polo menos, o miro moi claro. Aquí estáse falando do IBI, non do ICIO. E seguimos cando temos ocasión facendo un medio meeting cando non corresponde. Entonces, agora se estamos falando do IBI, non estamos falando do ICIO. O do ICIO habrá que falalo cando corresponda e o enrobo sen preguntas. Entonces, que non nos doia que falemos claro. Se queremos solucionar este problema as asociacións culturales, entendo que sí, que xa debeu de ser sempre así, entonces, por lo menos, xa que sea de unha vez. O do ICIO tamén tendría algo que decir, pero non corresponde neste momento. Miguel. Bueno, nos apoyamos porque é unha reivindicación de razón que hai tempo que está dando por parte das asociacións. Son moi poucas, porque realmente tens que ter en propiedade o edificio, o local, e iso son moi pouquiñas. O que si o tema do registro municipal, non sei se era mellor poñer o registro de asunto, a mellor, non municipal, non sei se, porque o registro municipal que legalmente ten unha entidade, eso, porque claro, se pode anotar cualquiera no registro municipal,
Non sei se é na norma de registro. Sí, Hai. sí. Hai unhas normas Vale. que a secretaria pode darllas. Sí. Vale. Se non, pois, coller o da Xunta e punto. Claro, no, pero aquí temos a nosa propia ordenanza de asociacións de MOS, claro. Vale, que preguntei e, bueno, non se me dixo Sí, sí. a técnicos que non había unha norma concreta. Sí, sí que hai. E nos vamos votar tamén a favor porque nos consta polas asociacións que é algo que leva un período que xa non deberían haber pagado, porque ao fin e ao cabo son as que fan máis actividades e gracias a eles temos un tecido cultural moi bo. Sí, señor. Bien, pois para rematar, isto ven a ser unha vez máis a resposta do Concello ás problemáticas, ás demandas que teñen, en este caso, as asociacións. Como saben, levan anos reclamando que se poida bonificar de alguna maneira este imposto que para elas é costosísimo. Vamos, algunhas é que non recaudan o que lle cobran os socios co que teñen que pagar de IBI. O Concello leva tempo buscándolle unha solución hasta que agora, pois por fin, hai un cambio de lei. Pero hasta ahora eu creo que recordan algúns corporativos máis antiguos que en algún momento se falou desto, que eu lles decía, e que aínda que quixéramos traelo a pleno, hai anos, non? E en pleno aprobar esta bonificación non sería válido. É dicir, o Concello a veces pode tomar acordos para ter pois un xesto, non? Coas asociacións. Outra cousa que despois ese acordo teña validez. Entonces, recordo ademais que Sergio, que era o interventor que había en aquel momento, insistía moitísimo en que buscásemos outra fórmula porque a de votar no pleno unha bonificación era, como se pode decir, ilegal. Que solución encontramos? Porque isto non é de agora, senón que levamos 5 anos tratando de compensarlle estes gastos. É dicir, eles xa levan uns anos sin ter que pagalos. Por que? Pois porque a solución que buscábamos era, pois cando terminaba o ano, lle decíamos que cada un o importe do que pagaba de IBI xustificaba aquí eses gastos e o Concello llos subvencionaba. E agora, pois, moito máis cómodo, non? Eu, cando me dixeron deste cambio, dixen, pois, vamos a probarlo en pleno, porque é un ridículo ter que estar todos os anos que tiñan que traer un montón de justificación de gastos, e algúns gastos computaban, outros non valían, este mo cambias, este mo traes, bueno, pois xa está. Agora cada un vai a ter ese importe modificado, e a ordenanza, pois, a fixeron os técnicos, efectivamente, vendo que ninguna asociación das que ten IBI quedase fora e que sea unha justificación rápida e que se poida facer por parte deles sin ningún problema. Pasamos entonces á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O cuarto punto é a modificación da ordenanza de medio ambiente. Isto foi a comisión informativa. O dictamen foi Bueno, favorable. perdón, antes de nada, que non excusei a secretaria, que está con neumonía. Ayer se foi aquí ás 2 da mañá e se foi a urgencias directamente porque se atopaba fatal e está con neumonía. Ese é o motivo de que non pode estar aquí. Foi dictaminada pola Comisión Informativa de Facenda e Contratación, favorablemente. Intervención sobre Este punto. Nos mantemos o noso voto a favor, xa que temos que acatarnos a unha sentencia judicial que ten que o Concello pois asumir. O que si é decir aquí, non, de que realmente pois a nosa ordenanza pois contemplaba pois sempre a seguridade dos nosos veciños e contemplar sempre a ubicación desas antenas, non, respetando sempre pois as distancias e tendo en conta pois o factor de que sempre hai que ter en conta pois os veciños. Neste caso, pois esta modificación é o que beneficia os intereses desas empresas que para colocar as súas antenas. Este Concello non ten competencias para poder regular isto, entón, pois, o seguinte goberno que este neste Concello, pois, sí que terá que facer algo, e aquí o que ten que primar, pois, evidentemente, é a seguridade dos veciños e das veciñas frente aos intereses das empresas. Gracias. PSOE. Como é unha orden judicial, hai que acatar o que dicen e vamos a votar a favor. Bloque. Para a sentencia. Emilio. Creo que está clarísimo. Non depende nin deste goberno nin do que veña. Se hai unha sentencia que absorbe este tema, creo que o resto sobra. Por un lado, casi me satisface esta resolución que hubo, porque o único que se facía era florear as protestas en contra de cando se colocaba unha antena. As antenas as colocaron con perjuicio para bastantes veciños
porque non cobraron, o único que tuveron é que eles non cobraron, pero a radiación sigue nascendo igual. Entonces, agora queda claro que era unha película o que se montaba. E digo con pelos e señales. En Mos non se deixou colocar unha antena porque era un peligro para os veciños, a separaron 40 metros, a colocaron en outra comunidade, esa comunidade si está cobrando, pero as radiacións chegan igual. Entonces, Mos, o único beneficio que tuvo foi perder o que iba a cobrar. Entonces, eso eran florituras que había, que lle quede moi claro, que eran florituras. Gracias. Pablo? Hai unha sentencia clara que non hai que tocar máis nada. Votamos. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. O quinto punto é a aprobación do inicio do expediente de desafectación do inmoble da antigua Escola de San Rafael. Bueno, esta é a... Isto non foi a comisión informativa? Sí, Foi. Fora de orden. Foi a comisión, pero admitiuse fora a orden do día iniciar o expediente, habíamos quedado en eso. Esta é o inicio do expediente, como fixemos en outros casos con outras asociacións, para poder darlle resposta á Asociación Española contra o Cancro e a Somamos, que poidan ter un lugar onde estar máis cómodos, o traballo que fan é extraordinario. Entonces o Concello, buscando sempre solucións ás demandas deles. Iniciamos o expediente, ten un trámite, que ainda dura uns meses, pero este é o inicio. Alguna intervención? Bueno, desde Gañamos mostraron o noso apoio tanto a Somamos como a Asociación Española contra o Cáncer. O que sí, tamén abrindo este expediente, enterámonos de que a ludoteca estaba xa funcionando de maneira non estaba funcionando xa de fai moitísimo tempo. Xa despois, definitivamente, xa cando salió o concurso e ninguén se acolleu, iso a nós nos entristece moito, xa que é un servicio que entendemos de que para o Concello é necesario. Queríamos profundizar máis neste tema, o porqué non funcionou ou non fomos capaces de conseguir que a ludoteca funcionase. Temos, aparte desta ludoteca, temos outra en Louredo, que se ainda fai nada, que fai, o ano pasado se invertiron uns cartos para adaptar esas instalacións a unha nova ludoteca. Non entendemos cal foi a justificación de gastar eses cartos de todos, xa que sabendo que a ludoteca de Pereiras non estaba obtendo os resultados que nos gustaría a todos que tuvera, e se invertiu na mesma, non? Si que nos dixen na comisión de que esta instalación recollía as condicións para acoller estas dúas asociacións. Volvo a repetir, o noso apoio total a esas asociacións. O que si queríamos saber, porque temos constancia de outras asociacións, colectivos que existan pedindo local, o que criterios estableceron para accederlle a estas instalacións a estes colectivos e non a outros, e máis, expoñelo aquí, expoñelo nas comisións, para que o resto dos grupos estemos o máis informados posibles, que é o que estamos demandando continuamente. Gracias. Entón, iso, temos a Louredo, que queremos saber do goberno que dixera que vai pasar ca ludoteca de Louredo, xa que, están na mesma situación que esta ludoteca, que é a ludoteca de Pereiras, que agora que vamos a acceder ya desde o Concello a dos colectivos. Pero ustedes están a favor ou en contra? Estamos a favor. Dixo ao principio que estamos a favor. Pero viñeron a comisión informativa tamén, se explicou da ludoteca de Louredo, a concelleira, non? Pero non falan entre vostedes ou que? Sí. Pois esa explicación que usted pide xa dio a concelleira na comisión. Que me contesta? Patricia. Ti, Sara, a presidenta da mesa. Patricia. Iso non é unha contestación, Camilo. Roberto, non ten a palabra, por favor, PSOE. Vamos a votar a favor, alegrámonos polas dúas asociacións que pedían un local máis grande onde ubicarse, pero por outro lado, oxalá se pudera haber conseguido noutro lado, porque fora que a ludoteca estaría funcionando. Iso que nos apena, que a ludoteca non funcione, xa que pensamos que era un servicio moi bo para as veciñas e os veciños. Nos imos a apoiar, obviamente a ludoteca non funcionaron, obviamente non estamos no goberno, entonces, responsabilidade nosa non temos, pero en este caso, se non funcionou, habrá que dar en uso. Toda a inversión nos locales municipales está ben para mantelos, obviamente, se non sería un desastre.
o que está moi ben, esas dúas asociacións, eu creo que ao final, eu comparto que sean esas dúas asociacións, precisamente porque hai que sacalas de onde están ahora mismo, que non multiusos, que están ocupando unas zonas que necesitan multiusos. Entón, claro, se está ben, que se reviende aí, que vai en outro lado. En ese sentido, pues, apoyamos ese cambio, e, bueno, creo que na comisión se falou de lo suficiente, bueno, nos vamos a apoyar esta afección. Gracias, Miguel. Emilio. Sí, totalmente de acuerdo, e aí coincido co antes exposto de que o multiusos número sí. Vale, Pablo. Eu totalmente de acordo, penso que as asociacións merecen un local de acordo coa súa demanda que teñen. E se no caso as ludotecas non funcionaron, realmente non hai que mirar se agora basearse no por que non funcionaron. Realmente se non funcionaron, nada máis. Bueno, as explicacións das ludotecas se deron na comisión informativa por parte da concelleira responsable. Entonces, hai que ter un pouco de respeto hacia eso, non veñen todos os concelleiros a comisión informativa, pero ven un de cada grupo e despois das comisións se fala no grupo e non vamos a estar aquí a darlle máis vueltas ao tema. O que sí quero decir é que efectivamente, Miguel, comparto completamente o que decía vostede, de que o Concello ten a obligación de velar polo patrimonio. Polo tanto, que fixo este goberno? Buscar fondos da Deputación, buscar fondos propios para que San Rafael este impecable como está e Louredo este como está. Efectivamente, se non se fixera a inversión que se fixo en Louredo, pois hoxe tendríamos unha desfeita ali como estaba poñéndose a situación antes de ser a recuperación do edificio. O Concello ten que velar por manter as escolas unitarias antiguas, os pabillóns, pois, inda que algúns son máis antigos que outros, tratar de telos rehabilitados e un largo etcétera. Hai un Concello con instalacións expandidas por todas as parroquias de moitísimos anos e temos que invertir fondos e buscar fondos en outras administracións para mantelos. Eso vai a por diante. En segundo lugar, pois efectivamente, o recurso da ludoteca non está sendo utilizado polos mosenses como pensábamos. Esa é a realidade. Moi ben, pois efectivamente a ludoteca de Louredo, pois a pesar de haberse sacado a concurso varias veces, ao final vemos que non hai interés por parte dos profesionais en recollela. Hai unha oferta por parte das esclavas da Virxen Dolorosa, que estamos estudiando, e tamén agora aparece unha terceira persona de Mos que dice que estaría interesada. E aí estamos. Me encantaría que as esclavas puderan ser as que xestionasen isto. Por qué? Porque de entrada estaríamos dando un servicio aos rapaces e rapazas de Mos de poder ter un servicio de ludoteca por parte dos profesionais que estarían dentro do personal cualificado das esclavas da Virxen Dolorosa, pero que a maiores estaríamos facendo un traballo de integración, que é o que estamos tratando de facer con ese plan de inclusión. E esas mulleres que están sendo atendidas nas escravas, moitísimas son superválidas, e o que están demandando por parte do Concello e da Xunta é que fagamos un esforzo porque todos os días se integren nas actividades do Concello, nos traballos que fai o Concello, nos programas do Concello. Entón sería estupendo poder ter ali as alumnas das esclavas, as rapazas que están ali traballando cos nosos nenos. Esa é unha vía, e a outra pois é precisamente a de unha profesional do Concello, concretamente da parroquia de Petelos, en que está interesada en coller a ludoteca. As cousas a veces non salen o rápidas que a mí me gustaría, pero de entrada é satisfeita de haber pedido a Diputación de Pontevedra eses fondos para a ludoteca de Louredo, satisfeita de ver o bonita que quedou, o ben que está. O Concello fai actividades ali cada 3 meses, iso non está pechado. Cada 3 meses Participación Cidadá organiza actividades ali para os nenos, obradoiros, actividades e demais, o sea que uso se lle está dando. Ahora ben, aquí hai dúas asociacións que están para min por encima de todas as outras, que son Asomamos e a Asociación Española contra o Cancro. Se me veñen vostedes a decir aquí e cantas máis están sin servicio, culturales e demais, pois por suposto que hai un montón, non. Hai 2 ou 3 máis asociacións de Mos culturais, insisto, culturais, que están pedindo un mellor local ou unha zona mellor onde facer as súas actividades. Quero recordar que no Concello de Mos hai 22 asociacións culturais, pero a única asociación que trata os enfermos é a Asociación Española contra o Cancro. E a única asociación que traballa cos maiores, coas persoas que están solas na casa, é a Asociación de Maiores de Mos Asomamos. Por eso insisto en que para min teñen un trato diferente, e mentras sea a alcaldesa van a ter un trato diferente.
todo o apoio ás culturales, en todos os sentidos, pero estas dúas para min creo que están por encima. Ese é o motivo de que efectivamente asomamos no seu momento se lle dera un local no multiusos e a Asociación Española contra o Cancro se lle dera un local no CDL. Ambas as dúas se encontran en que crecen un montón, teñen camas articuladas, queren ter reunións coas familias e o espazo é pequeno. Rapidamente se lle buscou unha solución. E estou moi contenta, e falo en nome de todo o goberno, e espero que toda a corporación o sinta así, de que o Concello en este momento poida tomar este acordo e decirlle ás dúas asociacións que a corporación de Mos é sensible con elas e que, xa que entregan o seu tempo voluntariamente, que menos que o Concello entregue todos os medios que teña nas mans. E, polo tanto, pois se inicia este expediente que, como decía, rematará dentro duns meses e hoxe tomamos o acordo de inicialo, a desafectación de San Rafael. Votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Pasamos a dación de conta do Plan Concellos. Rosa. Bueno, vamos aí de memoria. Xa o conto. Pois é o asfaltado de Estrada de Louredo, de Inxertado Santiaguiño e unhas obras de vestuarios no Campo do Louro. Como saben, os clubes de fútbol de Mos nos demandaron de que querían unha ampliación de servizos deportivos, ¿no?, nas súas instalacións. Entonces, bueno, pois unha delas está facéndose con fondos propios, que se incluíu no orzamento municipal, que é a da Unión Deportiva Mos, e a outra se incluíu no Plan Concellos, que chegou pai 3 semanas a resolución da Deputación para que o Louro tamén teña as súas instalacións melloradas. Por lo tanto, as do Mos remataránse, me imagino que en 2 meses, por aí aproximadamente, e as do Louro pois están agora iniciando a fase de contratación para que este verano tamén, é dicir, que no mes de setembro, que é agosto, cando empezan de novo os nenos e as nenas e a temporada a funcionar, pois a idea é que os dous clubes teñan as súas instalacións con estas melloras deportivas que nos demandaron. Resolucións e comunicacións non hai e pasamos a rogos e preguntas que lle dou paso ao tenente de alcalde. Moitas gracias. As formulan por escrito que as vou a contestar como me salir. Gracias, Bueno, eu non sei se me queres, se faz favor, presidente da mesa, dame paso, xa que, bueno, falando de toma a palabra que dixo a alcaldesa, que nos contestará por escrito, no último pleno se nos dixo mesmo, está recollido en acta, e todas as preguntas que eu fixen nese último pleno non se me contestou ninguna. Entón, non sei onde está, pois, onde se está por parte do goberno facilitar o traballo da oposición, xa que se nos dice unha cousa que despois se recollen acta e non se cumple, pois, que, bueno, non sei que facer, pois, si estou demandando de que, bueno, que se me conteste e que se me deixe, pois, facer agora de novo as preguntas e se me pode facilitar esa resposta, pois... Eu non tiña respostas para darse, pero si depois de facer... As preguntas non podo facer así. E as últimas preguntas do pleno, cando se van a pasar por... Eu non se teño respostas. Non, simplemente, eu non fai moito, 3 plenos, se nos chamou de que isto non era Cataluña, de que isto era en este pleno se facía uso da democracia e se facía uso de que todo concelleiro podía facer uso do seu dereito de poder preguntar e ser respondido polo goberno. Neste caso, pois estou vendo de que non se está facendo, pois, por parte do goberno está cumplindo... Eu trasladei o tema das túas preguntas que están sin contestar e en outra cousa non se pode fazer. Bueno, quero volver de novo neste pleno a recordar o problema que están tendo os veciños de Sanguiñeda, exactamente no camiño do Porto de Arriba, pois unha obra que se fixo no mes de novembro e a día de hoxe, pois, ese asfaltado está en un estado de degradación que está peor do que estaba cando se asfaltou. Ese veciño xa presentou o segundo escrito que está demandando e que se pida responsabilidades a esa empresa. E se non se fixo o pagamento, que non se lle faga.
xa que ele entende, que ese veciño entende que hai unhas garantías das obras executadas polas empresas, e este caso o contratante é o Concello, pois está pedindo responsabilidade ao Concello e responsabilidade pois a empresa que fixo ese asfaltado. Coto de arriba. Eu creo que Camilo, Luís, sabes ben calé, Cándido, contigo tamén se trasladou este problema personalmente, se me queredes contestar se vai facer algo para repoñer este... Bueno, hai unha obra que está realmente se asfaltado que non está cumplindo o seu cometido. Está peor do que estaba. E se pagou, pois evidentemente son cartos de todos que se están pois mal utilizando. A ver, pagar non se pagou, ni se contratou ninguna empresa. Ese asfaltado fixo, por un lado, a pala de Rodrimos. Por outro lado, o asfaltado da planta de Cosa e a man de obra do Concello, dos funcionarios, dos traballadores do Concello, o sea, que non se empleou ninguna empresa. Iso para empezar. Segundo, eu estuve ali, pero non hai que este peor que o que estaba. Que pasa? Que hai en sitios que hai humedad, non sei que pasou aí, que está salindo unha erva por medio do asfalto, pero é erva, non é buraco, nin é... me parece que estamos movendo, e foche miralo. Sí. Hai buraco na carretera. Sí. Buraco non, hai erva... Luís, eu non quero falar, mira, che mostro as fotos que teño e... Que hai que arreglalo, pero terá que arreglalo o Concello, porque ao final que non asfaltou foi o Concello, non foi ninguna empresa, ni se vai pagar a ninguna empresa. Este veciño nos traslada que na reunión de Sanguiñeda do goberno se trasladou que se iba inmediatamente a reparar o que está mal feito. E dixestes que antes do día 15 deste mes se lle iba a arranxar. Este home... Non puxen fechas, perdona. Bueno, este home o que traslada no escrito que se presentou neste Concello é iso, que se está continuamente dando excusas e o camiño cada vez está peor. E o medo e a preocupación que ten el é que, unha vez que se faga o traballo, que pase este goberno, que é quen ordenou facer esa obra, independentemente quen participase, se foi Copsa, se foi Pérez ou quen fora. Da igual. Estou dicindo as empresas... Este veciño non ven demandando iso. Este veciño demanda que o traballo que está feito se fixo mal, que se repoña, falou, se vos trasladou por parte del o problema, vos lle destes unha resposta que simplemente que actuedes según facer favor que canto antes e se pode ser antes de rematar esta legislación porque se faga esa reparación. Bueno, no barrio, no Camiño do Casal, xa se presentou varias queixas, polo menos por teléfono. Hai un problema de que estamos sin alumbrado público 3 días, 4 días, 2 días. Se dice que sí, que se vai a reparar, que é un problema de algo que pasa ali. Bueno, o problema sigue aí. Eu quería saber que está pasando co alumbrado dese camiño exactamente. A min chamoume sábado a señora, eu non sabía nada disso, ni escrito ningún. No, teléfono. As 3 veces que se chamou foi por teléfono. A min chamoume sábado. A min a empresa de electricidade dixo que iba sábado xa. Agora teño que chamalo, se non foron, que vayan aquí un miren dunha vez, porque se é verdade o que me dixo a señora, hasta me dá vergonza a min. Porque dixe que foi unha vez, que se reparou, que rompeu, que se reparou, que rompeu, que un día ben, outro día mal. Me parece que xa foron o sábado, pero se non irán hoxe. Bueno, o problema non era... Pero non hai ningún escrito no Concello. Non, eu non dixo escrito. Eu estou dicindo de que... A min chamoume sábado a señora. Dixe, perdona, que te chaman a usted, chama cando queira. Chamoume sábado e dixe, non se preocupe, xa lle van a mirar. Pois é iso. E a empresa díxeme que xa iba a ir sábado. Se non foi sábado, o irá hoxe. O problema non é deste sábado, xa levamos así un mes. Sí, xa me dixo. Xa é unha cousa que leva tempo. Eu non o sabía. Pois, mero, se podemos solucionar iso canto antes, pois... A empresa díxeme que iba sábado, pero se non foi sábado, irá hoxe. Pois grazas. E xa lle dixen que o miren aquí o arreglen, que non andan a facer o loco. Quería preguntar agora, se están facendo unhas obras xusto aquí ao lado do edificio de urbanismo, e xusto ao lado do cementerio se están acopiando material. Está utilizando como a única entrada que ten para esa parcela, é onde está a plaza de Garesa de Minusválidos, e mesmo ao lado está a plaza de autobús. Ahora mesmo veño do urbanismo, aquilo está todo cheo de terra. Eu entendo que estes días que choveu, a xente que ten que desplazarse ao urbanismo ten que pasar por riba desa acera toda chea de lama. Non é un resto calquera.
Eu quería saber se esa empresa que está facendo aí a copia de material ten os permisos en día para poder facer copiar o material aí. Non sei se Luís me pode contestar. A mí costa. Terás que presentar un escrito en urbanismo. Outra cousa é que a empresa, pois sí, por é verdade que cando termina o traballo do día, pois pasarlle unha mangueirada de agua ou limpiar a cera. E despois... Basta que teña os seus permisos estamos. O de a copiar material aí na lado do cementerio. Temos permisos. E despois sei que se está, bueno, por parte nosa tamén se fixo uso unha vez dos servicios da policía, intentar dentro de eles para poder, hai unhas obras tamén ao lado, e están utilizando pois as plazas de garaxe de minusvai do autobús para deixar ali o vehículo. E vehículo que non está, ni ese momento está cargando material. Nos chamamos unha altura, chamamos a policía local, oye, que fixen o favor de aquí, xa non sei se ten permiso para poder utilizar a vía pública para poder cargar e descargar o material, que é normal, que hai que darlo. Iso está no legal, ahora non sei se ten un permiso de descargar, home, nada, simplemente descargar terá que descargar. Sí, aquí non estamos dicindo, non estamos dicindo, non estamos dicindo, Luis, nós o que estamos transmitindo é que nós avisamos a policía local, porque esa empresa estaba deixando os seus vehículos aí, unha vez que xa non estaba facendo ningún tipo de actividade, se pediu por medio da policía, se foi ali, se pediu que quitaran o vehículo aí porque non estaban ahora mismo justificando esa parada dese vehículo e depois o día seguinte fai o mesmo. Eu estou pedindo a este goberno que fan a favor que a policía ou que corresponda que se diga a esa empresa que se ten os permisos que ten que ter para poder usar a vía pública, cando non está usando a vía pública para cargar e descargar material, que os vehículos non os pode ter ni na parada de autobús ni na parada de minusválidos. E que pido que se faga cumplir a legislación para todo o mundo. E nós temos esta pregunta aquí polo feito de que xa se chamou a policía local, favor, por queixas de veciños, facer favor de que hai xente en coche que está molestando. Se lle avisou por parte da policía local, pero parece ser que non é suficiente. Entón, habrá que avisalo da forma que sea, que realmente sea eficiente para que esta empresa sea seria e cumpla o que ten que cumplir. Nada máis. Esa vía pública de quen é? É nosa. Bueno, Fomento. Pero de quen é a plaza de... No, pero bueno. A plaza de minusválidos estou de acordo. A plaza de minusválidos non ten que usar a ninguén. Sara, é algo de sentido común, nada máis. A ver, que aquí non hai estas cousas non había que traerlas aquí. Hai que avisarles de que non poden aparcar. Bueno, estes últimos decretos se aprobou un reconhecemento da justicia de crédito de 178.000 euros. Nos ao principio de ano xa dixemos de que a situación económica deste concello é a que é pola xestión que está facendo o goberno. Se nos dixo de que éramos uns mentirosos, de que realmente todo o que estábamos dicindo que era preocupar a xente, éramos uns alarmistas, que realmente a situación económica do concello non era tan negativa como estamos dicindo. Ora, a realidade é a seguinte: este é o quinto expediente de reconhecemento da social de crédito que leva o goberno, neste caso son 138.000 euros, xa estamos cerca de 1 millón de euros, e cantas facturas habrá ainda sin pagar, non? Que ao final o que estábamos dicindo é unha realidade. E queríamos saber aínda cantos reconhecementos oficiais quedan pendientes por traer e cantas facturas quedan pendientes por pagar. Que o sepa, claro, eso de momento eu creo que non hai máis por fazer. Quantos crees? Hai máis? Non hai máis? Eu creo que non hai máis, non hai máis. Estamos a mes de maio casi, non creo que hai máis facturas que veñan desde do ano 2018 agora. Bueno, tamén queremos saber as facturas que hai sin pagar do 2019, xa? Porque ahora mesmo, se nos levamos 1 millón de euros gastados... Preguntei, facturas que quedan pendientes por pagar e reconhecementos oficiais que quedan pendientes por traer. Non temos pendiente agora mesmo ninguna factura do 2018. Non temos pendiente ninguna factura do 2018. Ahora, se me vas a preguntar que é o que debemos no 2019, claro que hai facturas que debemos no 2019, pero isto como tiene a tua propia casa. Durante un mes vas comprando e ao final de mes pagas, é como unha visa. É por parte de intervención. Este grupo por parte de intervención quere saber as facturas pendientes de pago por parte do Concello hasta a fecha de hoxe. De pago, as que están pagadas. Non, as que faltan por as que están sin pagar. Pero é normal, pero... Pero esa pregunta é a Camilo. Vale, solicitaxe xa está feita. Xa non lle máis volta. Reconhecemento de crédito, dices que non hai máis pendientes, non? Que eu sepa, non. Que eu sepa non hai ninguna. O mesmo que nos dixeches fai 3 meses. Non, non sei nada. Non, goberno, eu falo do goberno, Alberto, nunca falo de ti, falo do goberno. Non contestei, eu a pronunciar preguntas. Bueno, despois do último pleno falar do tema da problemática que está a acontecer nas obras que está facendo polos
polos dous campos de fútbol que está facendo pois Mouriño na comunidade de Monte de Pereiras. É verdad que nos temos que alegrar de que o día seguinte non, pero 2 días despois xa se cometeron pois as medidas suficientes, medidas para solucionar o problema das correncías dos lodos. O que si é certo que é insuficiente. É insuficiente porque a barreira que puxeron non contén pois aqueles, os lodos si pode contelos, pero aquelas produtos tóxicos que se utilizan ou se van a utilizar en breve, pois non vai a poder conter esa contaminación. Entón pedimos desde aquí, desde Cañamós, que se faga o seguimento necesario para que realmente a empresa acometa pois as precaucións necesarias para que realmente as traídas non volvan a sufrir pois ningún tipo de dano, que neste caso non trascendeu porque foron simplemente lodos e parou de chover se pudo pois aos 3 días se crearon medidas para poder evitar que se fora o daño fora a máis, pois insistir que se fagan ao Concello e a empresas medidas necesarias para que non aconteza ningún daño que despois podamos lamentar. E tamén dicir que, bueno, despois de se fixeron esas medidas, que dicir que todo que viñamos denunciando non creo que non debía ser mentira, non? E pedir unha vez máis que non se criminalice as traídas que falan pois diante dos seus comuneiros pois dos problemas que acontecen, porque é un problema externo a eles, pero tuveron que informar pois aos seus comuneiros dun dano que así ben dixeron de que non trascendeu, xa que pois os lodos non trascenderon moito máis que dun pozo que non ocasionou daños realmente a traída, pero si tuveron un problema que tuveron que realmente transmitirlle aos seus comuneiros, non? E logo voume permitir, pois como este é o penúltimo pleno, aí xa daqui pois para o seguinte xa pois vai ser un pleno seguimento de trámite, facer un pequeno resumen, non, de que o que foi estes 4 anos para min. Perdona, o robo ou a pregunta? O robo a pregunta. Aquí non viñas con mítines, se cada un... Aquí non viñas con mítines, o faso o robo unha pregunta, sin punto, vale? Como non ten encaixe ni como robo, ni como nada, pois... De resumen nin historias destas, veña, porque o mismo dereito que tes cita no resto, e se reservará para o último pleno, para este. Camilo. Roberto. Non é preciso... Vale, pois xa está. Veña. Auri, por favor. Aurora, sí. Sí, bons días. Eu quería preguntar por falar da base da telefonía que hai na Estivada. Hai 2 anos que se aprobou o desmantelamento de dita torreta, desta estación, nun prazo de 5 días. Que pasou? Non, que está falando Silvia. Desmantelamento da Estivada en Petelos. Resulta que agora nos atopamos que agora 2 anos despois se otorga a licencia para retirar dita estación e ademais se lle concede un prazo de 30 meses. Para que retiraran? Sí, entón quixera que nos puxeran decir como nun plazo de 5 días remata nun plazo de 5 anos. 2 anos que pasaron desde entonces, os 30 meses que se dá. Esta mesma torreza, a veciñanza dai desa zona presentou 360 firmas naquel momento para a retirada no ano 2010. Porque querían que a retiraran, se precintou, pero non se retirou. Para asegurarse de que nin se usa nin se vai usar nun futuro. Entonces queríamos saber se van a quitar iso, se van a levar a efecto, se van a esperar os 30 meses. Non sabemos, non pode, eu a verdade que non teño conocimento disso, non sei... Bueno. Ludotecas, volvo a falar das ludotecas, queríamos saber canto diñeiro se invertiu nestes edificios, diñeiro municipal, diñeiro de subvencións, porque se unha ludoteca non funcionou se púsose outra, que inversión hai nesas ludotecas, e se van... Nada, por o criterio, bueno, xa preguntou Roberto, iso xa nada.
Quería preguntarlo tamén pola senda peonil de Torroso. A senda peonil de Torroso parece que está parada ou semiparada, ou está aí un pouco tal. Sei que hubo unhas catacións aí, quería saber o resultado que hubo desas catacións. Torroso Petelos. Sí, bueno, Torroso Petelos. Estamos en espera do permiso final de patrimonio. Pero hubo algún resultado xa das catacións que hubo? Sí, pues salieron ben. Salieron ben. Todas ben, pero teñen que mandar o permiso final. El patrimonio non mandou, por eso está para agora. O sea, que tan pronto veña ese permiso, Unha copia. retomas esa. Hai que Pero arrancar. é unha copia do informe de patrimonio. Como se chama aquí? O San Rafael? Sí, San Rafael. En San Rafael, que xa sen os veciños, que na zona residencial, pola parte de abaixo de San Rafael, donde está... Na ludoteca, Vale, non conozco moita zona. Na esplanada da Escola Bella, estánse producindo situacións bastante peligrosas, sobre todo pola noite, coches derrapando, facendo rallies e tal. Entón a veciñanza queixase que bueno, que hai moito ruido, que hai moito movimento ali. Falamos coa policía. Nada, que hai ali parece que hai un local que funciona de noite, que hai moito movimento, ruidos e todo iso. Ten a denuncia a Guardia Civil. Ten a denuncia. Non, porque non a Policía Local non traballa de noite. Vale. Ten a denuncia a Guardia Civil. Bueno, está ben. Despois quería preguntar tamén unha que tiña de fai tempo, hai unha solicitud para o alumbrado aí de note para baixo, que seguimos sin alumbrado. Xa o solicitei varias veces que hai que volver a poñelo novo. Sí. Bueno, pero vos podedes facer a mellor unha xerencia, fixestes unha xestión a fomento. Vale, pois nada, pois iso que unha vía que está sin... Non falta, me parece que 12 graus ou así, Se non poñen 12, que poñan 6 para empezar, que fagan dúas tantas, pero que poñan algo, pois só hai unha en toda... Aquilo debe ser máis dun kilómetro e medio, polo menos, e só hai unha farola no medio. Nada, todo por miña parte. Vale, vale. Eu era, cando empezaban o horario de verán no encendido das luces, por canto, por exemplo, no colegio de Cela, a 7 da tarde estaban encendidas, e decía a xente, que fai encendida a 7 da tarde, en pleno sol? Ahora deben encender xa sobre as 10 ou 10 menos cuarto. Pois, a outras do colegio estaban a 7 da tarde, estaban encendidas. Isos son os relojes, que a veces fallan, pero bueno, No colegio. Despois, o do regadores do queimado, que ven aí, o balado aquel que foi abaixo, ali en Cela, que está obstruindo, entonces... Mandar a lluves, claro. Porque ademais falta un mes, despois, mentre se monta, pois, se pode arreglar, porque os regadores piden que se vai a estar para arreglar. E despois o Colegio de Atín había desanunciado que se iban a empezar unhas obras, a entrada sigue sin arreglarse, os rapaces siguen polas escaleiras, as obras non se miran e non se esperan. Outro día estuvemos coa dirección do centro, as obras vainas a contratar a Xunta do cambio de fiestras e demais, van a facer unha visita ao centro para ahora, en canto termine o curso, empezar coas obras. E se avisamos, estuvose cambiando todo o cierre perimetral, que da parte de atrás, que se fará ahora. É unha serie de cuestións que pediu ali a dirección, todo en consenso con eles, deronlle prioridade según eles estableceron, van a facer unhas obras tamén dentro para mellorar o que é a zona de oficinas, e estuvemos coa empresa xa vendo, tamén van a empezar a planificar e a preparar o acceso traseiro. Pero bueno, todo isto consensuado co centro e establecendo os plazos que vamos marcando. Silvia? Nada, simplemente comentar que siguen pasando camións grandes pola zona do Boiro. Xa lle metemos as señales. Sí, as señales están, pero siguen pasando os camións. Habrá que falar coa policía para que se poña nesa carretera, que mire que ahora que está limitada. Si pasaban, pasan por encima da lei. Sí. Teñen unha señal. Ahora metemos aquí 5 toneladas e todo. Pero non é a primeira vez que desde que se colocaron as señales que me cruzo por algún. Falarei coa policía para que estén nese tramo e... Salvo que sean países naves dali, porque eso sí que... No. Non, para ali traerles para Pelicarrera ou para Camión Landal ou para as empresas que hai ali non Non, porque pasando esas empresas. O multo porque agora ten... Exactamente.
están dentro da lei para multar. Máis, Silvia. Nada. Miguel? Ben, a estas alturas do ano sempre temos a liquidación do ano anterior. Que pasa coa liquidación? Non está rematada de momento, non? Competencia da alcaldía. É competencia da alcaldía de momento. Esperemos que veña antes das eleccións. Eu considero que é tan mala que non se quere ni contar. Pero bueno, esperemos que veña para o ano seguinte. Catastrofista. Realista. Nada máis. Gracias, Miguel. Emilio? Non teño nada. Pablo? Eu quería preguntar sobre as obras que se están facendo na zona de San Eleuterio. Os postes que quedan fora do que da acera, eses postes están contemplados meterse para dentro? Os postes de que de sí. A ver, os dous postes que están na entrada da urbanización de Salutario van ser subterráneos. O sea, van desaparecer os postes e vai subterráneo. Os outros dous que están xa chegando a ver, por falar así, eses van ser de tranviados. Porque realmente estánse facendo obras moito lados, os postes quedan sempre aí no medio, realmente son unha chamuza. Estou dicindo que van quedar así. Os de arriba subterráneos e os dous de abaixo van ser tranviados. Listo? No, Pues veña, levante a sesión, buenos días a todos. Gracias. Digo chao.